Bos días. Imos representar a obra da Princesa Traste. Pero antes de comezar, téñovos que pedir un favor. Tedes que estar caladiños para que poidamos escoitar ben o que din os personaxes. Ai, que desgusto máis grande teño. Como puiden ter unha filla tan desobediente? Tes toda a razón, cariño. Que a nosa filla princesa non nos fai nin caso. Se queremos que cante, pois ela cala. Se queremos que calle, pois ela non para de cantar. Se lle decimos que coma moito, que ten que medrar, ela non come nada. Se lle dicimos que non coma tanto, que vai empachar, ela torna a cantar. É unha deslaza tremenda. Mirádea, por alí vén. Vouna chamar. Non, non a chames, que se non vén. Verás que truco. Princesa, filla, non veñas, que estamos a contar segredos. Iso, vaite, vaite. Ben, e de que cousas falades? Que quero saber. Séntate, filla, séntate. Non teño ganas, estou mellor de pé. Non, verás, o que a túa nai quiso dicir é que sente eu e ti quedas de pé. O certo é que estou un pouco cansada. Verás, filla, o que pasa noutros reinos é que as súas fillas fan caso aos seus pais. E así son todos felices. Nós queremos que sexas máis obediente. Como as demais princesas do mundo. Porque elas comportarán. Tempo! Xa non aguanto máis. Con boa que son eu, vou facer os meus deberes de máis. Que fixemos mal con esta filla mía? Ben, si xa sei todo. Damas de compañía, vinde rápido que fai bo día e daremos un paseo. Bos días, princesa. Hola, mozas, como estades? Nós ben, e ti que tal? E os meus pais xa me dixeron o de todos os días. Iso é porque queren que sexas máis boa. Eu son boa, boa peza. Es moi graciosa. Si, e nos o pasamos moi ben contigo. Pois, estou pensando que poderíamos ir de aventuras as tres. De aventuras? Claro, veña, imos ver que hai no outro lado do bosque. Sen poñernos guapas nin nada. Pero si estades moi guapas. A que están guapas? Si! Estades divinas. Vale, pero colleremos un chal por se fai frío. Si, que logo refresca. Bruno. que es unha ran. Pois non, son un príncipe encantado, xa verás, dáme un bico. Pero este está chalado. Como lle vou dar un bico a unha ran? Espera. Por favor, princesa, dáme un bico, que estou farto de ser unha ran. Non, vai por aí, búscate unha ran que che guste e te de renacuajos. Que mala sorte. Pobre ran, tampouco era para tanto. Si era un bico de nada. E por que non o bicachedes vós, guapa? Princesa, vaise a facer de noite. E comeza a chover. Pero a min estame dando medo. Veña, volvamos ao castro. Non sexades medicas, xe non hai ningún perigo. O bicho máis malo que hai aquí son eu. Pero temos frío. Que fame, e hoxe había que nos cansar. Bueno, pois marchade se queredes. Eu vou dormir un rato. Dicide que vou chegar tarde. Adeus, princesa, non tardes en volver. Corre, corre, que quedamos sen canelones. Vaia par de medicas. Un ruido. Quen anda aí? Eu, son eu. E ti quen es? Pois todo o mundo sabe, son o Patiño Feo. Ah, si? Pois achégate que vexa o xeito que tes feo. Pois non es tan feo. E por que te din feo? Mira, como é un pouco longo de contar, é mellor que te sentes e escoites. Veredes, a miña nai e o meu pai vivían moi felices. Creo que deberíamos ter patiños. Estás seguro? Mira que dá moito traballo. Ai, pero que son tan bonitiños. Si, sobre todo cando choran todos á vez. Anda, querido, xa verás como los quero. Vale, está ben, cariño. E como no teatro todo parece moi fácil, mamá e papá pato tiveron patiños. Vounos avisar. Mira, mira que bonitos. Si, son cinco. Anda, queridos, dádeme unha aperta. Nai, pai, que alegría. Estamos moi contentos. E imos cantar unha canción. Que boa idea! Xa veredes como nos gusta. Vaia rollo de canción. Veredes. Aguanta, Maluda, Baramanu! Imos nadar, imos nadar xa! Imos nadar, imos disfrutar! A esto como vas? Non lle digo, non lle digo. Estes cinco son unha sorte. Eu con as vos. Anda, imos. Que cun pouco de sorte, esta alfombra se queda aí, tocando a guitarra. Onde ides? Esperádeme. É un pouco raro, non? E canta fatal. Eu non penso deixarlle os meus xoguetes. Pois eu menos, maida que eu. Veña, irmán, cantamos algo. Eu non. Eu tampouco. A mí non me gustan as túas cancións, son horribles. Si, son as máis feas do mundo mundial. É verdade, a min espanta. Nai, pai, os meus irmáns non queren cantar comigo. Non me extraña, fillo, porque cantas fatal. Veña, imos a nadar á lagoa, patiño. Ben! Pero só poden vir os patiños guapos. Eu son o máis guapo. Eu son máis guapo que ti. Eu son máis guapo que os dous xuntos. Pois si son o máis guapo do mundo mundial. Non, son eu. Ben, non discutades por iso. O máis importante é como somos por dentro. Pois espero que por dentro sexas máis guapo, porque por fora... Que graciosa miña nai. Imos, patiños, camiñando. Ti de momento non podes ir con nós. Iremos só os patiños guapos. Se eu non fora preciosa, pero si todos din que son feo, ao mellor é que son feo. Ai, que pena, que feo son. Ai, estou moi contenta porque fun ao dentista a arranxar o pico e deixáronmo estupendo. Anda, que patiño máis guapa. Ui, un patiño chorando. Non chores, non chores máis, xa pasou. Non, aínda non. Que simpático es. Ah, sí? Sí, como te chamas? Pois nin sequera teño nome. A miña familia deixoume por ser tan feo e non me puxeron nome. Pero se non es feo, tes moito encanto. Ti pensas que non son feo? Pois Si son non. horroroso. Pois non, ti es moi brandiño e tes un sorriso moi bonito e unha mirada moi doce. Además, es moi gracioso. Pois ti es moi guapa. Queres vir comigo? Claro que quero. Seguro que xuntos o pasamos moi ben. Pois nada, princesa, moitas grazas por escoitarme. Voume pa miña pata. De nada, patiño. Adeus. Pobre patiño. Menos mal que atopou quen o quixera. Non hai dereito a que te chamen feo. Eu penso que todo o mundo ten algo de bonito. Ben, vou seguir, que se está facendo noite e será posible que non sei onde estou. Mira. Se oye una canción que hace suspirar y habla al corazón de una sensación grande como el mar. Algo entre los dos cambia sin querer, nace una ilusión, tiemblan de emoción, bella y bestia soy. Hoy igual que ayer, pero nunca igual. Siempre al arriesgar puedes acertar tu elección final. Debes aprender, dice la canción, que antes de juzgar tienes que llegar hasta el corazón. Cierto como el sol, que nos da calor, no hay mayor verdad, la belleza está en el interior. Nace una ilusión, tiemblan de emoción, bella y bestia soy. Princesa, menos mal que te atopamos. Pero, onde te metiches? Xa vos contarei. Pero e vós, que facedes aquí, diante deste castelo? Nada, como xa sabíamos a historia,. Pensades que é unha princesa de verdade? Claro que é unha princesa, non hai máis que vela. Non podo aguantar máis, teño unha cousa moi importante que dicirte. Eu teño que dicirte algo antes. Mellor os dous á vez, vale? Unha, dúas e tres. Queres casar comigo? Si quero. Pois nada, haberá que preparar a boda. E así foi como a princesa atopou mozo. E o príncipe, moza. E xuntos foron felices. E seguiron sendo uns trastes. Ata pronto! Eu.